O presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, fixo hoxe pública a nómina de galardoados deste ano pola institución provincial. Así, a medalla de ouro da provincia recaeu sobre a Confederación de Empresarios de Pontevedra, CEP, e as mencións honoríficas ás traxectorias distinguidas corresponderán a Xosé Neira Vilas, Asociación Juan 23, Coruxo Club de Fútbol e Juan José García Cota, Pórtico e Palmira Moreira, a loitadora de Sabucedo, nas categorías de artes, acción social, deporte, empresa e turismo respectivamente. Con este galardón a Deputación sobresae a traxectoria da CEP que, dende o ano 1977, representa os intereses dos emprendedores da provincia de Pontevedra e representa a 115 asociacións e federacións sectoriais e territoriais que agrupan a máis de 40.000 empresas, destacou Louzán. Presidida dende 2003 por José Manuel Fernández Alvariño, intégrase na Confederación de Empresarios de Galicia, CEGA, sendo unha das súas entidades fundadoras coas de A Coruña, Lugo e Ourense. A Deputación recoñécelle ás verbas do presidente provincial o feito de seren unha entidade representativa do tecido empresarial de Pontevedra. Pola súa labora en pro da creación de emprego e riqueza ben merece esta medalla de ouro, salientou. No apartado de premio Traxectoria Distinguida nas Artes, o Goberno da Deputación recoñeceu a labor de Xosé Neira Vilas, narrador, poeta, ensaísta e investigador da inmigración galega, nacido en Grés, Vila de Cruces, no ano 1928, autor do libro máis lindo e traducido da historia da literatura galega, Memorias dun neno labrego. Nel recaeu o premio da provincia pola súa labor de difusión da cultura galega máis aló das nosas fronteiras, pola súa constante implicación social, polos seus traballos de investigación sobre Galicia e a emigración e pola súa defensa do idioma de Galicia e da súa singularidade. No eido de Acción Social, o Premio Provincial de Pontevedra deste ano foi para a Asociación Juan 23, pola laboura na defensa dos dereitos das persoas con discapacidade, polo seu traballo en pro da súa plena integración na sociedade, polo fomento do emprego, polo apoio incansable aos discapacitados, pola tarefa de sensibilización cidadá sobre a potencialidade deste colectivo que leva desenvolvendo dende os albores da asociación, dixo Louzán. No eido deportivo, o premio foi acadado execuo polo Coruxo Club de Fútbol e polo médico do Celta e da selección española Juan José García Cota. Os primeiros, logo do seu recente ascenso a segunda B, obtiveron o recoñecemento da Deputación por devolver o entusiasmo a un dos barrios vigueses máis senlleiros, Coruxo, logo de máis de 80 anos de coraxe, entrega e ilusión, por manter vivas as esperanzas dos modestos e por inscribir o seu nome entre os máis grandes. O estradense Juan José García Cota, pola súa banda, obtén esta distinción por formar parte activa do colectivo que trouxo a España o seu primer mundial de fútbol, ademais da Eurocopa obtida hai 2 anos, e por compaxinar a súa exitosa andaina nacional coa súa impecable traxectoria nun club da terra, como é o Celta de Vigo. O Premio Provincial de Pontevedra no apartado do turismo otorgóuselle a antiga loitadora de Sabucedo, Palmira Moreira. A Deputación valorou nela o feito de seren unha pioneira na rapa das bestas, unha muller que conservou unha senlleira tradición galega, porque no mundo rural e campesiño do que todos procedemos, a muller foi sempre o piar fundamental, destacou Louzán. Finalmente, no eido da empresa, o premio da provincia recaeu sobre Pórtico e a figura do seu conselleiro delegado Emilio Castro Montenegro, claro exemplo de internacionalización do comercio minorista galego, que, en verbas do presidente, viu traducido o seu éxito con máis de 100 tendas propias ou asociadas no mundo, nesta empresa na que traballan máis de 1.200 persoas, cunha idade media de 30 anos, tanto en España como no resto do mundo.